Paco nunca vira o mar, na tele sí, non perdía ningún capítulo das vixiantas da praia, gravábaos para admiralos moitas veces, moitas pero moitas. Non era polo que estades pensando, é que se identificaba con elas, polo de servir e protexer, claro. Despertou cando o avión comezaba a descender, debiu ser o cambio de presión, e o pobre case lle dá un ataque a abrir os ollos. Ramón debera advertirlle antes que o aeroporto estaba moi rodeado de auga, pero moito. O pobre pensou que ia coñecer o mar a brava, de golpe, sen bañador nin pamela. Estaba tratando de desencaixar a cabeza de entre as rodillas e o respaldo do asiento de diante despois de coller o chaleco salvavidas de onde a azafata dixera que estaba, e afortunadamente estaba. Cando Ramón se decatou de que pasaba algo fora do normal, antes de desatascalo, avisou a Alberto para partirse a súa conta un anaco, e o anaco durou ata que a azafata fixo a ronda e os puxo a raia, e tamén desincrustou a Paco do asiento de diante, que estrés, Dios mío, para que despois digan que van en plan Barbies. Pero cando se viu na praia, cos pés na area, comezou a pensar que non se enganara, e aquilo era o máis grande que viran de xamais na vida. Mediu cal podía ser o medio e medio e camiñou con decisión cara ao punto que calculara mentalmente. Deixou os zapatos cos calcetíns dentro na area, remangou o pantalón e andou cara á auga. A primeira impresión foi chocante pero lóxica. Coño, que fría está! Nunca lle pasara pola cabeza a temperatura da auga, como as vixiantas se lanzaban con tanta alegría, pensou que era como na piscina, a 20 graus. A 3 graus estaba no momento en que Paco metiu a uña, e non sabía se fora por iso, pero notara unha leve sensación de mareo, como se o chan se movese, ao mirar para os pés e ver retirarse a ola. Outra cousa que lle chocou foi a forza. As olas non tiñan o idílico bater das postas de sol californianas, ou iso, ou que do conxelamento as pernas non lle respondían como debían. Saiu para a area e mirou ao seu redor. Todo o mundo estaba xogando alegremente, bañándose como se fose normal. Daquela pensou que o raro era el, así que o volviu a intentar. Se toda aquela xente podía, el tamén. Colliu carreira e lanzouse como lle vira facer a Pamela tantas veces. Nótase que el se concentraba noutras cousas, porque se lanzou xusto cando a ola se retirou e acabou tirado en plancha na area. Erguiuse con dificultade e cando xa estaba en pé, veu outra ola por detrás e volviu no tirar. E o pobre sen unha triste carme a que agarrarse. Desta primeira toma de contacto, Paco sacou 3 conclusións. Primeira, o mar é un fillo de puta, frío e cunha mala hostia. Segunda, Ramón e Alberto son 2 fillos de puta que se van rir de María Santísima en canto me poida poñer en pé e chegar a onde están eles escarallados ca risa. E terceira, as vixiantes da praia non son socorristas, son superwomans, pero das boas, aínda que só sexa por correr pola beira deste hostil elemento. Despois foi cara a area onde estaban Ramón e Alberto chorando, pero literalmente chorando ca risa. Arrastrounos e metiunos na auga, porque Paco guapo non era, pero grande e forte. E así acabaron os 3 facendo o chorra no medio da praia, emborcallados na area, empapados ata as orellas e dando un espectáculo bastante lamentable, aínda que polo menos a xente foi con algo que contar para a casa. Total, que xa lle perdiu o medo ao mar, e o remate do día era como se nacese na mesma auga salada. Parecía a sirenita do ben que se movía dun lado para outro. Pero Paco volviu ter aquela sensación de mareo, de moverse o chan baixo os pés a primeira vez que viu a Sandra. A verdade é que me decepcionou que Ramón non se ofrecera a acompañarme ata a porta do meu piso, por se había unha araña na bombilla do descanso ou así. Non tiven sorte, ou sí, porque iso reforzaba a miña teoría de que o chimpo de Paco non fora pola emoción da conversa e que tramaban algo. Mirei varias veces pola fiestra e o coche non estaba. Foi nese momento cando chamei a Sandra e a Salva. Vinde, dixen, teño que contarvos algo. Chegaron axiña, Sandra andaba por cerca, quedáramos para ver o programa Corazón de Glamour, que nos gustaba moito, máis a Sandra que a min, ela estaba enganchadísima, e non só a este, senón a todos os programas rosa e amarelo da pantalla, pero todos, todos. Ela era moito de coller de cariño as cousas, tamén era o único defecto que tiña a pobre, porque ser é vos moi boa xente, moi guapa e tan doce como un oso amoroso. Cando collemos algo non llo ensinamos, porque é un pouco Dióxenes, e quere quedar con el, ten a súa casa como para ensinala. De vez en cando traémoslle cousiñas para cuidar, cousas que non nos valen para trocar, pero que son moi bonitas. Salva chegou rápido, porque ele é así, moi rápido, sobre todo naqueles días que andaba acelerado, porque xa lle saíra a data para o xuicio por aquel marrón no que o metera Andrés, e non facía máis que ir dun lado para o outro. Andaba facendo unha lista de últimas cousas que facer antes de que o encheronasen, que non o ian encheronar, case seguro, iso lle decía o seu abogado. Cando lles contei a conversa co trío Maravillas non lles pareciu gran cousa.
A Sandra menos que a Salva, porque o programa xa comezara, pero Salva díxome que, aínda que seguramente fosen paranoias miñas, ia facer algunha pregunta por aí. E mentras Marquitos de Buena Cuna nos contaba o namorado que estaba da súa futura prometida que ia ir de lúa de mel ás Illas Fiji e que lle regalara un Mercedes o último modelo o día que a coñeceu, é dicir, había 2 semanas porque se decatou de que era a muller da súa vida, eu imaginei o bonito que sería ir conducindo un Mercedes último modelo mentras soaba a música de Mozart. Salva imaginou o bonito que sería despertar cada día nun país distinto, percorrendo as praias tropicais e as cidades do mundo de hotel de luxo en hotel de luxo, como se fose George Clooney en Ocean's Eleven. E Sandra imaginaba o bonito que sería que alguén se decatase de que era a muller da súa vida no momento en que a vise.